días, evidentemente, para un debate especial, porque non só falamos do que fixemos balance para dar a conocer o que se fixo, pero tamén aprender. Creo que facendo este resumen un pouco a bote pronto, se podrá un dar conta que este país ten mellorado a acción deste Parlamento e se ve cos datos obxectivos, este país ten un goberno que en ningún momento está parado, que é un goberno que constantemente está aprobando tanto leis como importantes medidas e axudas para todos os sectores que poden influir nunha mellor calidade de vida dos cidadáns e nunha mellor economía para todos e, polo tanto, o noso balance, sabendo que queda moito por facer, sabendo que, inda que se reduxera o que é a lacra de destrucción de postos de traballo, seguimos estando en esa terrible situación de que se incrementan todavía a lista dos parados, pero podemos decir que seguimos estando mellor que o conxunto do Estado, que habería 1 millón de parados menos en España se tuveran as cifras e as datas que teñen en Galicia, e desde aquí, pois, non é cuestión de felicitar ao Goberno, senón decirlle que siga traballando con esta intensidade e, sobre todo, que siga acertando co seu traballo nos sectores que realmente preocupan á ciudadanía. Ese foi